O primeiro destes cursos que arrancou esta mañá na Pobra e que a partir de mañá se desenvolverá tamén en Boiro ten por obxectivo dotar dunha maior competitividade ao sector turístico nunha época incerta, na que é preciso apostar pola formación e a maior profesionalización da actividade. Desde Arousa Norte queremos potenciar o sector como non podía ser, turístico, desde fai moitísimos anos, e creo que para darlle valor a formación do sector é super importante. Esperemos que con isto promocionemos a comarca e cumplamos o obxectivo que é traer visitantes á nosa comarca. A formación nestes dous seminarios corre a cargo do IESIDE, o Instituto de Educación Superior Intercontinental da empresa, a Fundación Obra Social Abanca. No primeiro afondarase nas posibilidades e nas desvantaxas que ofrecen as tecnoloxías para a xestión digital, mentres que o segundo centrarase na mellora das habilidades persoais no eido da atención ao cliente. Por iso hemos optado por facer a combinación das dúas cousas. Por un lado está a parte digital, como xa arranca hoy, con o posicionamento web, as oportunidades SEO, todas as ventaxas que iso supón, e a segunda parte vai máis centrada nas destrezas persoais, as habilidades que é necesario desarrollar no trato co cliente, na atención, na xestión de conflictos e, sobre todo, tamén nun pensamento máis estratégico de innovación, pensar máis alá do día a día do que facemos e que venimos a facer sempre, porque iso pode deixar de funcionar dun momento para outro. Estes seminarios son posibles grazas a unha subvención outorgada pola Deputación da Coruña. En eles participarán ao redor dunhas 20 persoas.